Na Idade Media había unha única lingua no que hoxe coñecemos como a Galiza e norte de Portugal, que é a lingua que foron escritas as cantigas. Depois diso, houve unha separación política, que non lingüística. Na parte portuguesa, estenderon a lingua para baixo e continuaron usando como lingua normal. E na parte galega, foi imposta a lingua de Castela e a nosa lingua deixou prácticamente de ser escrita durante varios séculos, o que coñecemos como os séculos escuros. No século XIX acaban os séculos escuros e comeza o que se coñece como Rexurdimento, en que o galego volta a ter un uso escrito, especialmente na literatura. Que acontece? Que nesta época a pouca xente, que era moi pouca, que sabía ler e escrever na Galiza, só aprendera a ler e escrever en castellano. Entón, as escritoras daquela época escribían o galego co ortografía do castellano, porque era a que coñecían e era a que ia coñecer a pouca xente que podería ler eses textos. Co tempo foron surxindo dúas correntes. Unha que quería continuar a usar a ortografía do castellano, porque era aquela que coñecía a xente, e outra que quería recuperar a ortografía histórica do galego, a ortografía das cantigas, que é a mesma ortografía que aínda se mantiña en Portugal. Depois viría a ditadura fascista, Franco prohibiu o galego e estas cousas, ata que chegamos ao ano 1971, onde xa dentro dun sistema democrático é aprobado o Estatuto de Autonomía da Galiza, que indica que o galego é lingua oficial. E aí aparece entón o problema de que ortografía facer oficial. No ano seguinte, a Xunta, gobernada por Alianza Popular, promoveu un decreto sen consenso, que podedes ver neste documentario, que indicaba que sería a ortografía castellana condensada nas normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego, a que sería usada no ensino, nas institucións e nos medios de comunicación públicos. Polo outro lado, a ortografía histórica e converxente co portugués, sistematizada pola AGAL, foi condenada ao ostracismo e apartada dos espazos públicos. Mas ainda seguimos aquí.